boas tardes a todos e todas. Moitísimas grazas por vir a presentación deste libro. Sempre é un placer presentar un libro, a verdade, que, bueno, pois esta semana, coincidindo tamén con eventos que o Concello de Tomiño organiza tamén coa Comisión da Memoria Histórica, pois temos varias presentacións de libros. E encaixamos a Roberto Mera en esta semana e a verdade é que é un placer presentar este libro. Para min é algo descoñecido en todas as súas facetas. Descoñecía que Roberto Mera era investigador, escritor, divulgador, como queiras chamarlle, e descoñecía o persoeiro absolutamente. Non coñecía a Alejandro Viana, non me sonaba de nada, iso que, bueno, ainda leemos sobre temas da República, efectivamente, sobre represión, os exiliados, etc., pero descoñecía o persoeiro. Bueno, creo que hai así como dúas maneiras de presentar o libro. Unha é pois falando do libro, intentando explicalo, dar o meu punto de vista, pero non estou aquí en calidade de especialista nin de historiadora. Ademais nos acompañan outras historiadoras, miro para Natalia, que seguro que saben moitísimo máis que a min deste tema, así que vou facelo en calidade de compañeira, amiga e agora admiradora de Roberto por sacar adiante este proxecto, non? Roberto Mera é un coñecido meu de hai moitos anos, somos compañeiros e a verdade é que bueno, pois el estudiou Dereito e é politólogo tamén, formación que compartimos, e dedicou 10 anos da súa vida a investigar a figura de Alejandro Viana, que é seu tío-avó, tío-bisavó. Bueno, pois forma parte desa historia que estaba agochada. Seguramente, despois de tantos anos de represión, pois evidentemente non se podía falar desa época, non se podía falar da República, non se podía falar desa parte da historia, non? Entón, con ese silencio cubriu un persoeiro tan excepcional como Alejandro Viana. O libro, que lín así, bueno, pues en diagonal e de xeito rápido, se lee facilísimamente. A nivel de divulgación, pois a verdade é que é un descubrimento que se xa capaz de facer un libro tan ameno sobre un tema pois bastante complicado, non? E ao que, como vos decía antes, dedicou 10 anos de investigación. A verdade é que as fontes, eso sí que o fun a ver, pois son prolixas. E non só iso, sino que, bueno, pois a súa generosidade, agora me comentaba, non? Que permite que toda a documentación, que este libro é unha brevísima parte desa investigación, que son centos e centos de páxinas, este é unha brevísima parte e explicada así de maneira moi divulgativa. Toda a documentación está colgada nunha páxina de internet para que outros investigadores pois poidan utilizar pois todo isto que ele descubriu en arquivos, tamén na parte do seu arquivo personal, etc. Non? Iso é moi importante para a xente que logo veña facendo tarefa detrás, os investigadores históricos, e demostra tamén o altruismo e a generosidade de Roberto. Eu voulle dar a palabra, vamos a poñer o vídeo, logo doulle a palabra, que sí me gustaría que empezar con unha pregunta, non? Como se lle ocurriu? Todos temos un tío bisavó, eu digo porque tamén temos tío bisavó na familia que é un persoeiro. Como se te ocurriu poñerte con esta tarefa inxente de investigación e ao principio con que atrancos te atopaste e se pensaste algún día, porque eu supoño que con este camiño por diante de 10 anos de investigación, as primeiras veces pensarías que nunca ibas a dar feito nada, non sei. Deixo aí a pregunta, despois, que contestará logo. Agradecerlle que este hoxe en Tomiño, un placer, e agora poñemos un vídeo. Grazas. A ver. Sí? Bueno, vamos poñer primeiro un vídeo que repasa así en imaxes de forma moi breve o que é a biografía de Alejandro Viana.
Bueno, boas tardes a todos e a todas. Moitas grazas a Sandra pola súa presentación e ao Concello de Tomiño pola súa colaboración para organizar esta presentación deste libro. Bueno, eu sempre empezo comentando que para min este traballo que fixen de investigación, que agora culminou na publicación deste libro, foi seguramente o máis importante que fixen na miña vida, non? Non o feito de publicar un libro, que é unha cousa tamén novidosa, non son investigador nin escritor, o sea, foi de casualidade, de Sandra, pero sí o feito de rescatar, non, esa vida que estaba totalmente esquecida. A sensación que tiven ao facer todo o traballo foi de estar resucitando un morto, non? De resucitar unha persoa morta no sentido máis profundo da palabra, unha persoa que estaba totalmente esquecida en el social, pero que iso no ámbito da súa familia, onde había moi pouca información, máis alá dos recordos familiares e afectivos dos seus sobriños. Por tanto, foi un traballo de volver á vida a aquel que estaba sepultado no esquecemento máis absoluto, non? Bueno, se volveu á vida foi en boa medida gracias ao meu avó. Eu xa dende pequeno, cando iba a casa do meu avó, recordo que escoitaba de vez en cando que se falaba do tío Alejandro. El falaba do seu tío, tío do meu avó, o seu tío Alejandro, que fora deputado, e iso era un motivo de orgullo, non? Tivemos un deputado na familia, e que morrera en México. Meu pai tamén falaba diso, meu irmán pequeno chamase Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro, había máis Alejandros na familia tamén por ese motivo, pero simplemente esa era a única información, non sabíamos non sabía de que fora deputado, de que ideoloxía, de que partido, nin por que morrera en México, xa que era pola cuestións de emigración. Bueno, vou poñer aquí unha imaxe do meu avó que de alguma maneira conecta ese pasado co presente, e a foto que está ao lado tamén sirve para retrotraernos a ese pasado. A foto que está ao lado é o meu avó no frente de Teruel no ano 37, 38, na Guerra Civil, no bando de Franco. Eu, ao principio, pensaba que o meu avó era desa onda, porque non sabía que os rapaces de 23 anos en Ponteareas non escollían bando na Guerra Civil. E entón, claro, tamén de alguma maneira que se cadra por ese prexuizo, pois tampouco me interesou moito o tema do seu tío que fora deputado, de, bueno, sería procurador das Cortes, franquistas ou alguma cousa así. Ata que depois de pasados moitos anos, un día, cando xa tengo unha certa formación política e histórica, e un sabe que México foi o destino dunha parte importante dos exiliados, pois un día formulei a ecuación e dixe, bueno, a ver si, sabendo que México foi o destino dunha parte importante dos exiliados, a ver si el foi deputado republicano e morreu en México como exiliado, non? E preguntei ao meu avó, estamos falando xa do ano 2000, eu xa tiña prácticamente 30 anos, xa sobera bastante, e efectivamente o meu avó me confirma esa hipótese, e de feito sacara un cartafol que tiña guardado nun caixón que ata aí nunca sacara ni nunca dixera nada sobre o asunto, onde tiña os datos mecanografiados por el, a Enciclopedia Gallega, que ao final non se chegaron a publicar, con datos biográficos do seu tío, unhas fotografías de México e un recorte do Faro de Vigo dos anos 90, destes de memoria da historia de Vigo, onde se falaba tamén sobre toda a súa etapa antes do 36 en Vigo, onde foi un personaxe moi relevante, e tamén se facía unha mención ao seu traballo no exilio de axuda aos refugiados en Francia. Moi pouca cousa, pero bueno, era suficiente como para decir, bueno, aquí hai que investigar, hai que intentar atopar todo o que poda haber sobre o tío Alejandro, non? Bueno, a partir de aí empezo pro primeiro, que é falar coas fontes orais, evidentemente como avó, sacarlle toda a información que podía ter, outros sobriños que aínda vivían nese momento. A verdade é que logo, conforme fun avanzando, lamentei ter chegado un pouco tarde, porque fun descubrindo que moita xente que me podía ter aportado información morrera pois xa na década dos 90 e xa era imposible pois poder falar con eles, obviamente. Bueno, aínda así, conseguín incluso materiais moi interesantes, fotografías a través da súa familia política, dos seus sobriños políticos, fotografías como estas que vedes aquí, fotografías Mondarí Balneario, onde pasaba moitas tempadas, esta outra foto que fomos de Balneario. A persoa que está aí ao lado del é unha persoa que, para os que teñan a relación con Vigo, vos sonará seguramente, Cesario Corval, o doutor Corval, que ten unha rúa en Vigo, coñecido como médico dos pobres, que era moi amigo de Alejandro Vianas, hai moitas imaxes con el. Bueno, para que vos fades unha idea, isto tamén ten que ver a veces co estigma, estigmatización que a veces se produce tamén nas familias que foron obxecto de represión na guerra ou logo no exilio. Moitas das fotos conseguinas na familia política del, chamando, preguntando se tiñan fotografía, e dicen, sí, temos aquí un álbum de fotos, e lle pido que se me deixan facer copias, e a contestación foi
Non, mandamos che o álbum porque isto está aquí nun fallado e calquer día mellor se desfan del porque non é que haxa moito interese en todo isto, non? Entón, recibir unha xoia de 50, 60 fotografías, son os 10, 20, 30, hasta o 52, que morre Viana, como estas que estamos aquí vendo, non? Bueno, a partir das fontes, e xa con máis pistas, empeza a investigación en arquivos, en Galicia, en Portugal, en España, en Madrid, en Alcalá de Henares, en Bilbao, en Salamanca, arquivos de forzas políticas, do Estado, de institucións públicas, arquivos privados en Francia, en México, que me permiten comprobar que Viana deixara un rastro documental absolutamente inmenso, non? En hemerotecas era impresionante, todo o que había de antes do 36, o pueblo gallego, o Faro de Vigo, moitísima información, incluso en fontes como estas, bibliografía, memorias de exiliados que ao chegar a América decidían escribir as súas propias vivencias e donde moitas veces fan referencia a Alejandro Viana, porque o coñeceron na Guerra Civil, porque o coñeceron en Francia, porque saíron de Francia grazas ás súas xestións, e en moitos deses libros, como digo, libros descatalogados na Biblioteca Nacional de exiliados, moitos recoñecidos, pero outros máis anónimos, donde me aparecía moitas veces información que ademais se convertían en ocasións nesa peza do puzzle que me faltaba, porque ao final isto foi como atopar centos e centos de pezas dun puzzle dunha vida para completar esa imaxe íntegra desa vida completa de Alejandro Viana, donde moitas veces estas informacións eran fundamentais para completar lagoas, puntos escuros que se iban generando nesa investigación, non? Bueno, aos 10 anos, máis ou menos sobre o 2010, xa tiña unha cantidad de información tan espectacular que daba para efectivamente poñerse a escribir unha biografía, o que sería un traballo de investigación propiamente. Só non quere dicir que o traballo de investigación rematara, a investigación continuou e aínda continúa a día de hoxe, e eu creo que vai durar toda a vida, porque seguirán aparecendo cousas con seguridade. Entre outros motivos porque cos avances que ten habido nos últimos anos técnicos de digitalización de arquivos, de documentación de arquivos, que ademais se suben a internet e se poñen a disposición de toda a poboación, iso permite atopar moitas cousas que o mellor un ni siquiera sospeitaba que pudieran existir. Por poñer un exemplo, isto que vedes aquí son cartas que atopei uns anos facendo unha búsqueda por internet con Alejandro Viana. De repente me atopou sobre 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora o presidente da República Portuguesa, que se exiliara aquí a Guarda a finais dos anos 20, principios dos 30, cando empezou a ditadura de Salazar en Portugal, e que me permiten descubrir que Alejandro Viana era o anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, e que era tamén quen apoiaba a moitos exiliados pagándolle a súa pensión en Vigo, exiliados portugueses, non? Bueno, a mí nunca se me teria ocurrido ir ao arquivo a Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado en Portugal, porque eu non tiña nin a máis mínima pista, nin o máis mínimo indicio de que Alejandro Viana tivera ningún tipo de relación con Bernardino Machado. E foi gracias a que este arquivo decidiu digitalizar esta documentación, colgala en internet, poñer cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, e me permitiu descubrir que non eran pezas do puzzle que me faltasen, pero que evidentemente engrosaron aínda e agrandaron moito máis esa vida, non? Bueno, a partir de aí, como decía, fago un traballo de investigación bastante completo que, trasladado a un formato como este libro, estaríamos falando, isto é un libro de 260 páxinas, o traballo completo a día de hoxe serían sobre 1400, 1600 páxinas, o que nos permite facernos unha idea do que cuantitativamente cal é a dimensión da biografía de Alejandro Viana, non? Bueno, ese traballo permitiume primeiro contarlle ao meu avó, lerlle ao meu avó toda a historia do seu querido tío, antes de que morrera. O meu avó viviu hasta os 101 anos, ata o 2013, e ao mesmo tempo que na familia se soubera del, e facer algún tipo de artigo a nivel local, na unha revista de Pontareas, para dar a coñecer miñamente algún artigo no Faro de Vigo, algunha cuestión así, moi resumida, pero era evidente que había que popularizar e divulgar a figura de Alejandro Viana dunha forma máis ampla e completa e intentar achegala á poboación, non? Bueno, publicar un libro implicaba varios retos. O primeiro, resumilo. Eu, evidentemente, o que non quería era publicar un libro de 1000 páxinas, ou de 800, ou de 600, que ao final che compran 4 amigos e que che poñen nunha estantería e como moito len as 20 primeiras páxinas. Sabendo máis que era unha historia épica, unha historia potente, sobre todo no 36 en adiante, de para atrás tamén moi interesante, pois sería unha mágoa desperdicialo, non? Ainda sabendo que un libro moi amplo si sería interesante para investigadores, pero o que se trataba era de intentar achegalo dunha forma asequible. Evidentemente un libro de 260
60 páxinas, pois é un libro que se pode ler facilmente, en canto a súa extensión. E logo o segundo reto era intentar facelo entretido, ameno, xa un reto moito máis complicado. O de resumilo, bueno, implicou un pouco de sufrimento, porque que recortas, porque todo se parece importante e cada vez que vas creando cousas tes a sensación de que estás privando ao futuro lector e a futuras persoas interesadas na vida de Alejandro Viana de información que podía ser do seu interese. Bueno, para evitar ese sufrimento atopamos unha fórmula e a solución que explicaré agora de seguido, e o segundo reto, como decía, era facelo ameno e entretido. A priori había algo favorable, que a historia era unha historia casi de película, era unha historia casi de novela, pero evidentemente, de notas literarias, cero patateiro. Eu estou acostumado a escribir demandas judiciais, notas de prensa e pouco máis, e darlle forma a un traballo de investigación denso, académico, con muitísimas notas a pé de páxina, tiñan 1000 e pico, casi 2000 notas a pé de páxina indicando as fontes de onde sae cada dato, cada información. Bueno, a mí me parecía un reto, en principio, inasequible. E depois darlle moitas voltas, acabei me dando conta de que tiña unha maneira de facelo que podía ser exitosa. Eu non sei se ao final é ou non moi ameno, a xente di que sí, incluso os que non son amigos ni me coñecen de nada, que outros non me podo fiar moito, pero hai xente que di que sí, que se lee rápido, que é dinámico. Se iso é así, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais que atopei e que utilicei no libro. Cando estaba dando voltas como explicar cousas que Viana contaba nas súas correspondencias, na súa correspondencia, acabei-me decatando de que en realidad eu non tiña que estar explicando nada, que o que tiña que facer era poñelo a él a falar no libro directamente. Entre outras cousas, porque naquela época a xente escribía dun xeito moi diferente a como escribimos nós hoxe en día. Escribía dunha forma casi literaria, coidando moito o vocabulario, coidando moito as expresións, e entón dime conta e dixe, bueno, isto está perfecto xa, que parece, está contado e explicado polo propio protagonista de unha forma que casi parece unha novela. Entón, ao final, o que fixe foi simplemente organizar ben os textos, escoller ben as citas, resumilas, condensalas, para que fora rápido e áxil, estruturar o libro en moitos capítulos curtos, e ao final, como digo, botar man de toda esa correspondencia, documentos oficiais, esas citas nas memorias de exiliados, onde a veces sale o propio Viana falando en primeira persoa, nas explicacións, no que conta esas autobiografías. Bueno, como digo, o libro está basado todo en feitos documentados, é dicir, mantén evidentemente o seu rigor histórico, incluso ainda que podades ler algunhas cosas que poden parecer licencias artísticas que eu me tomei, en absoluto. Hai unha pasaxe na que, por exemplo, se conta que Viana vai sair de Figueres xa, escapando rumbo a Francia, en coche con varias persoas máis, e que sería un día soleado. Eu non me estou inventando que fora un día soleado para que quedase máis bonito o texto, sino que o que di unha fonte oral, que está máis en YouTube, colgada dunha persoa que estaba con Viana en ese momento e que relata como era ese día. E, por tanto, se di que era un día soleado, seguro que así o era. Ben, o terceiro reto para publicar o libro era atopar unha editorial que o publicase. Aí tiven a sorte de atopar a Belagua Ediciones, unha pequena editorial de Vigo, que cando leo o traballo e viu o proxecto se entusiasmou tanto máis que a min coa idea, e de feito, bueno, creo que fixeron un traballo con moito agarimo, porque é un libro que é moi bonito na presentación, na maquetación, está moi coidado, e tamén anima e fai moito máis agradable a súa lectura. Bueno, decía antes que o de resumir implicaba privar a xente desa información, e o que fixemos para evitar ese problema foi facer unha páxina web modesta, pero moi práctica para o objetivo que se persigue, que é dar a coñecer a vida de Viana. Aquí están tamén todas as fotografías que fun atopando en arquivos, na familia, etc. Entre outras cosas tamén para que moita xente me poda decir quenes son os personaxes que saen con el, que a veces non sei eu mesmo quenes son. Documentos que se irán subindo progresivamente, e tamén o traballo propiamente de investigación completo, que en breve estará xa disponible. Agora estamos intentando, digamos, facer coherente coa estrutura do libro, pero o traballo de investigación completo, que é a vida completa desde 1877, que tamén estará disponible para investigadores ou para calquera persoa que cando lea o libro, pois digamos, de onde saca esta afirmación, porque aquí no libro as únicas citas que hai a pé de páxina son daquelas cosas que se reproducen literalmente, pero eu a veces fago afirmacións que están baseadas tamén en fontes, pero que para evitar que fora moi densa a lectura do libro, pois non se citan aquí directamente no propio
no propio traballo. Bueno, o libro, para resumilo, unha cosa que fixemos foi empezar no ano 36, non? E é a partir do 36 a vida de Viano que se conta aquí. No ano 36 Alejandro Viana xa tiña 59 anos, prácticamente tiña 60 anos, non era un rapaz e xa levaba percorrida unha vida moi intensa, non? Que aquí se resolve nas primeiras dúas páxinas a xeito de contextualización con 4 datos moi básicos, non? Pero estes datos de presentación profundamos un pouco máis na vida dela antes do 36 porque tamén nos permite a todos e sobre todo os que decidan ler o libro coñecer mellor o personaxe e de alguma maneira que tamén sexa máis doado poñerse no seu lugar para entender o que vive el a partir do ano 36 o que pode supoñer para unha persoa como Alejandro Viana o golpe de Estado e todo o que vai acontecer despois, non? El naceu en 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde, pero xa moi novo, con 14 anos o mandan para Vigo, porque mira que o rapaz ten capacidades, ten aptitudes, e o mandan para Vigo a traballar nuns negocios de unhas persoas de Ponteareas adiñeiradas, os Garra, os Arbones, familias de herencia bolenco, digamos, en Ponteareas, que tiñan tamén negocios importantes en Vigo. E rápidamente empeza a destacar, primeiro como dependente de comercio, pero logo, ademais se vai formando, isto sabémoslo polos ecos de sociedade da prensa da época, de finais do século XIX, onde se conta como el se formou no círculo mercantil en temas contábeis, mercantís, de empresariais, e con moi poucos anos, con 20 poucos anos, convértese en xerente e aos poucos anos xa en socio, un dos 4 socios, dunha empresa que vai marcar en boa medida a súa vida e tamén a súa fortuna económica. Antes mirabades nas fotografías que xa nos podemos facer unha idea de que era unha persoa acomodada, non? Económicamente, en moi boa posición. Esta empresa, Jimeno Compañía, daquele xerente e logo, como digo, vai ser socio, é unha empresa moi curiosa, porque é unha empresa que tiña prácticamente un monopolio da recollida e comercialización de ovos en todo o sur de Galicia e o norte de Portugal ata Matosiños, con almacéns e delegacións en moitísimas vilas, cidades, unhas instalacións industriais en Guixar, en Vigo, tamén moi importantes, e que lle vai reportar, como digo, unha gran fortuna, que non é de estranar, porque nas teses doutorais sobre exportacións do Porto de Vigo do principios do século XX, a exportación de ovos aparece por enriba en volumen de exportación, por exemplo, das conservas. Cando conserveiras había xa bastantes na ría de Vigo e empresas destas só había unha, a deles, e outra en Vilagarcía. Isto que explica, como digo, a fortuna, non só isto, vai estar en moitas máis iniciativas empresariais, pero explica a fortuna que acaba, digamos, conseguindo el nos anos da Guerra Civil, no 36, os informes da Garda Civil sobre o seu patrimonio e os seus recursos económicos. Ao cambio, a día de hoxe, estaríamos falando que tiña unha fortuna aproximadamente de entre 3 e 4 millóns dos euros actuais. Como nos permite facer unha idea, como unha persoa que vende da nada, con ese traballo, ese esforzo, esas capacidades, consigue iso. El, poucos anos despois, estamos falando da primeira década dos 10, casa con Josefina Dotras Fábregas, xa por sobre os imaginaredes, catalán, de familia da Salgadura, que viñera para aquí un século antes para Galicia, que nese momento se dedican xa a conserva. Viana se converte tamén en conserveiro, é un dos directivos da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, é o representante dos exportadores do Porto de Vigo durante bastantes anos. No ámbito empresarial, ele acaba se convertendo en vogal da Caixa de Ferros de Vigo, é accionista do Banco de Vigo, se converte en presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das principais empresas da cidade no primeiro terzo do século XX. Está en innumerables iniciativas empresariais, industriais, pesqueiras, etc. No ámbito social, tamén é unha persoa moi relevante da vida viguesa, é un dos cofundadores do Ateneo de Vigo, é un dos cofundadores con Portela Valladares del Pueblo Gallego, do que vai ser o seu primeiro conselleiro delegado da editorial que publica un dos principais xornais do primeiro terzo do século XX en Galicia, como El Pueblo Gallego. Acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución na cidade nesa época. Aquí o vedes nunha fotografía en un encontro de directivos do Círculo Mercantil de Vigo e da Coruña. É unha persoa tamén moi filantrópica, unha persoa moi xenerosa, o vai demostrar despois tamén xa no exilio, pero xa nesta época se fan homenaxes, tamén nos permite facer unha idea da
da relevancia que tiña en Vigo, hai homenaxes que se fan a él, o Dr. Corval, onde se recadan cartos por parte da veciñanza, que eles deciden destinar á creación dunha fundación, a Fundación Viana Corval, de axuda á infancia. Isto é un exemplo máis tamén do seu altruismo e tamén da súa relación con Portugal. Ele tiña unha relación moi intensa con Portugal, polos seus negocios, tanto é así como a vos recorda que el tiña en Porto alugada unha habitación nun hotel todo o ano, porque iba con tanta frecuencia que se lle compensaba máis ter unha habitación alugada todo o ano, non? Como se fora a súa casa. Isto é unha noticia dos anos 20, onde aparece Viana como organizador dun partido de fútbol entre o Celta e o Porto, en Portugal, para recadar cartos para un sanatorio portugués, non? Entre as múltiples iniciativas, como digo, benéficas que ele impulsaba. Bueno, no ámbito político ele empeza no republicanismo tamén moi pronto. No ano 17 hai unha folga en todo o Estado que cuestiona a monarquía e en Vigo son detidos todos os que son republicanos, tanto traballadores, sindicalistas como médicos, abogados, persoas como él, industriais, da burguesía, que son republicanos, cuestionan a monarquía e son detidos. Ele encarcerado durante 2 meses no Castelo do Castro e xa nos anos 20 se converte en tenente alcalde do goberno que preside Gregorio Espino, que seguramente a todos vos sonará, ainda que non sei porque en Vigo ten unha avenida moi importante. Gregorio Espino é alcalde, a figura institucional, pero realmente nos xornais da época se pode comprar perfectamente. Ele é o motor dese goberno, o que impulsa a acción do goberno, o que dá resposta continuamente á oposición, aos poderes fácticos da cidade, en toda esa transformación que intenta facer durante eses anos, que é moi importante na historia de Vigo a nivel local, non? Ele incluso acaba sendo alcalde de Vigo durante varios meses, cando dimite Gregorio Espino, que dá el de alcalde, pero ele tamén acaba dimitindo polos mesmos motivos que Gregorio Espino. Aquí o vedes nun acto oficial en Vigo, con Gregorio Espino, con Calvo Sotelo, que en ese momento era ministro. E para que vos fagades unha idea da relevancia que tiña na cidade nesa época, é un libro do ano 32, onde se fala de Alejandro Viana, se fai unha semblanza del, en termos moi elogiosos e de gran recoñecemento, non? Bueno, chegamos xa aos anos 30, chegamos xa aos prolegómenos da República, aquí o vedes en Portugal, noutro balneario, entre os ríos, nos anos 30. Pouco antes de que se programe a República, él aparece intervindo en un acto en Salvaterra, con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador, de defensa desa República que está a punto xa de chegar. Como vedes, vamos ir vendo como Alejandro Viana, a súa relación social e política era con personaxes sobradamente coñecidos de todos e todas nós. Como dicía antes Sandra, é sorprendente que incluso na xente que está máis ou menos posta en historia do noso país e nesta parte da historia, pues nunca escoitarán sequera falar, non, do nome de Alejandro Viana, non? Bueno, cando se proclama a República, Alejandro Viana se converte en presidente de Izquierda Republicana, que é o partido do que vai ser o presidente da República, Manuel Azaña. Se converte en presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra. Aquí, en unha entrevista del no ano 33, cando se presenta como candidato ás Cortes, nas eleccións dese ano, non xa elixido deputado. Nos seguintes anos, bueno, outra foto da súa actividade política, aquí o vemos en Palma de Mallorca. No centro está con o líder agrarista, que era de Pontareas, moi amigo del, íntimo amigo del, Amado Garra. Durante esta época tamén Izquierda Republicana ten unha relación moi estreita co Partido Galeguista. Alejandro Viana aparece participando en actos dos galeguistas en Vigo, o 25 de xullo, o banquete das Cabañas, intervindo Alejandro Viana, Castelao, Valentín Paz Andrade, en eses actos do Día da Patria Galega. Aquí tedes tamén unha carta del a Alexandre Bóveda, no ano 34, por temas electorais das eleccións do ano 33, unha resposta de Alexandre Bóveda tamén a Alejandro Viana sobre ese mesmo asunto. E chegamos ao ano 36, cando se celebran as eleccións do mes de febreiro, que gaña a Fronte Popular. Vou facer aquí un pequeno inciso, agora que estamos falando do tempo da República, de Izquierda Republicana, non me esqueci de comentar, iba a comentarlo despois, pero comento agora, que Alejandro Viana non tivo fillos, pero xa na primeira década do século XX acolleu a 6 sobriños, fillos dunha irmán que morre, os rapaces quedan co pai, o pai os deixa abandonados, aparecen en Pontareas descalzos, se acordaba ainda meu avó, que era primo curmán deles, e Alejandro Viana e a muller deciden acollelos como se foran os seus propios fillos en Vigo, e os van a coidar e atender na súa casa, no seu fogar,
como se foran os seus fillos, non? Entre eles vai estar un que é Manuel Estévez Viana. Manuel Estévez Viana acabará sendo médico, e acaba sendo médico municipal aquí no Concello de Tomiño. O seu irmán, Eladio, tamén ven aquí, para Tomiño, primeiro como axudante del, como practicante, estes son cuestións que recordaba tamén o meu avó. Eladio acabará quedando aquí, casa coa filla dun farmacéutico, se non me equivoco, e acaba estando, digamos, tamén ao frente da farmacia, da actividade da propia farmacia. Manuel Estévez Viana, no ano 36, nesas eleccións, nas que gaña Fronte Popular, aparece tamén, está tamén en prensa documentado, aparece dando un meeting en representación de Izquierda Republicana aquí en Tomiño, nunha parroquia que che comentei sobrada, dando un meeting tamén de Izquierda Republicana. Portanto, Alejandro Viana, a súa familia, os que eran casi seus fillos, tienen unha relación aquí con Tomiño. Ahora falaremos de novo de Manuel, que ainda hai algo máis que contar. Bueno, dicía que no 86, entre as eleccións que gaña a Fronte Popular, este unha orla dos deputados da Fronte Popular. No recado están os deputados galegos, a dereita ampliado, podes ver aí Alejandro Viana, detrás inconfundible a Castelao. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, con quen Viana vai ter moita relación durante toda a guerra. A esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que fora alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Viana. Viana é, de feito, padriño dunha das fillas de Osorio Tafal. Bueno, como vedes, ese era o ámbito de relacións políticas e sociais que tiña Alejandro Viana. No ámbito empresarial, pois tiña moita relación cos Fadrique, cos Curbera, cos serveiros moi coñecidos da cidade de Vigo, non? Bueno, depois de sair elixido deputado, ele empeza a exercer o seu cargo en Madrid. Hai unha cuestión interesante tamén. El xa, como decíamos antes, tiña xa aquí 59 anos. El nas entrevistas xa di que para ele iso é como un símbolo sagrado. Representa un pouco esa burguesía progresista, comprometida co país, comprometida coa sociedade, coas clases máis desfavorecidas, cunha visión do que é esa política, do que é a economía tamén moi avanzada para a súa época, e que de alguma maneira culmina a súa trayectoria con este cargo de deputado, e como dende esa concepción da xente que vindo da nada chegaron onde chegaran, de que tiña tamén unha certa obriga moral de devolver á sociedade o que a sociedade lles dera a eles, non? De aí tamén ese carácter tamén tan altruista que tiña, non, na súa vida. Bueno, el como deputado pois exerce as súas funcións durante eses primeiros meses do ano 36, e o 28 de xuño está aquí, ven a Galicia, ven a Vigo, para votar no referéndum do Estatuto de Autonomía de Galicia. Ven a Vigo e nos días seguintes marcha de novo para Madrid para seguir exercendo a súa función, entre outras cousas, para facer entrega do Estatuto de Autonomía ao presidente da República, Manuel Azaña, e ao presidente das Cortes, que esta foto que vedes aquí, o 17 de xullo, na véspera do golpe de Estado. E vedes a vía na esquerda, lá atrás a Castelao, aí están alcaldes das principais cidades galegas, deputados provinciais, etc. Bueno, aquí é onde realmente empeza o libro. Todo o que acabo de contar agora, no libro prácticamente se comenta en as primeiras dúas páxinas, non? Aquí realmente empeza a historia de Alejandro Viana que se conta neste libro. E é un bon momento para facerse unha reflexión, non? O último que podía imaginarse Alejandro Viana cando o 29 de xuño volve para Madrid para seguir exercendo o seu cargo de deputado, e depois de ter toda esa vida tan intensa, non? De 59 anos, con todo o que xa vivira no ámbito social, empresarial, político da cidade de Vigo, Montareas, en Galicia. O último que se podía imaginar cando marcha para Madrid é que nunca máis iba a volver a pisar a súa casa, que nunca máis iba a volver a súa cidade de adopción e a súa vila natal, que nunca máis iba a volver a ver a meirande parte dos seus familiares, deses sobriños que acolleran a súa casa, de sobriños como o meu avó, que nunca máis iba a volver a ver esa gran cantidade de amigos que tiña do ámbito empresarial, do ámbito político, do ámbito social, que non iba a volver a ver a súa muller ata 11 anos despois dese día, non? Que moitas desas persoas cos que tiña toda esa relación tan intensa, nas semanas seguintes, nos meses seguintes, iban a morrer, asasinados, fusilados. Entre eles, tamén, algúns deses sobriños del, non? Moitos deses que salían nesas fotos regresaron esa noite en tren para Galicia e moitos atoparon a súa morte, non? Outro que vai atopar a súa morte nos meses seguintes é o seu sobriño Javier Estévez Viana, que é detido, torturado
no baixo dos concellos de Ponteareas e é asesinado no cemiterio de Ponteareas. Outro que vai a morrer tamén vai ser precisamente Manuel Estévez Viana, que se alista no exército republicano como tenente médico e morre en combate en Toledo no mes de setembro, e que deixa orfos a dous nenos que xa eran orfos de nai, a súa muller, que era de León, morrera xa no segundo parto, e segundo parto, por certo, que asistira Eugenio Arbones, outro republicano asesinado en Puxeiros nos primeiros días do golpe de Estado. Estas eran as relacións que tiñan entre os Arbones, que tamén eran de Ponteareas, ademais, o xinecólogo e médico tan coñecido de Vigo, non? Bueno, Viana se queda formalmente como titor dos dous fillos de Manuel Estévez Viana, que están na zona ocupada, están en León, na zona ocupada polos golpistas, pero que en todo caso formalmente, como desta tarxeta, se converte no seu tutor para conseguir unha pensión da República de Orfandade para os nenos. Bueno, durante estes, tamén como mostra dese altruismo e, sobre todo, de cal pode ser a percepción social dunha persoa como Viana en Vigo, hai unha anécdota luctuosa, pero moi ilustrativa. Enrique Blaine, o primeiro alcalde republicano de Vigo, no ano 36, depois do golpe de Estado, é detido, encarcerado, está moi enfermo, morre no cárcere, e cando morre, nas súas últimas vontades, decide designar a Eugenio Fadrique e a Alejandro Viana titor dos seus 6 ou 7 fillos que tiña. Para que unha persoa como Enrique Blaine decida que Alejandro Viana sexa un dos que se queda ao cargo dos seus nenos, pensando que a guerra podía acabar ben para a República, creo que é ilustrativo de quen era Alejandro Viana e o concepto social que podía haber dunha persoa como a él na cidade de Vigo. Durante a guerra, ele vai estar sempre co goberno republicano, é nomeado conselleiro do Banco de Crédito Industrial, participa en todas as sesións de Cortes, marcha de Madrid a Valencia, co goberno republicano a finais do 36, en Valencia tamén participa en todas as sesións de Cortes, aquí tedes algunhas imaxes tamén desas sesións que se celebran na Casa do Concello de Valencia. Depois xa se traslada a Cataluña, a Barcelona, e aí tamén participa na última sesión de Cortes, a máis dramática, a que se celebra no Castelo de Figueres, nos Sotos do Castelo, a medianoite, onde xa só hai 60 deputados, son 4 galegos, entre eles está Alejandro Viana e Suárez Picallo, e xa nos días seguintes todo se desmorona, vense abaixo, Cataluña cae, e se produce xa o éxodo de 500.000 de refugiados, de republicanos, que fuxen desfavorecidos cara a Francia, non? Bueno, estas imaxes que vedes aquí non son moi diferentes das que estamos vendo hoxe en día, ou das que miramos hai un ano, 2, 4, 6 anos, é outro tipo de situacións, o único que cambia, estas son en blanco e negro, e as que vemos agora son en cor, non? O que pasa é que se cadra, efectivamente, hoxe en día, no Estado, o nivel de sensibilización que hai, co que está pasando en Ucraína, canta xente a verá que non ten nin a máis mínima idea de que o mesmo que están vendo hoxe foi o que pasou aquí hai 80 anos, cos seus avós, cos seus tíos avós, cos seus bisavós, etcétera, etcétera, non? Bueno, é parecido, pero isto ainda foi moito pior, non? Así que se pode decir que hai algo pior do que estamos vendo a día de hoxe, non? Toda esta masa de refugiados que cruza Francia son dispersados por toda a xeografía francesa, as mulleres, os nenos, os anciáns son repartidos por moitas vilas e cidades francesas. A maioría dos homes, 250.000, son internados directamente en campos de refugiados, campos de concentración, que se chama en ese momento en playas francesas, simplemente con alambradas e máis nada, sin teito, nas primeiras semanas, sequera, tendo que facer buracos na area para protexerse do frío nun inverno moi duro, como foi o inverno do ano 39 tamén no Mediterráneo francés. Aquí tedes unha imaxe moi ilustrativa, a praia de Argelès-sur-Mer, con 90.000 republicanos. Imaxinaos o que vai ser unha praia con 90.000 persoas en condicións infrahumanas, apenas con alimentación moi precaria, sin ningún tipo de teito, de comixo, ni nada parecido, con simplemente vigilancia militar e esas alambradas, non? Pois esa foi a realidade que se atoparon todos os republicanos cando cruzaron a Francia. Esa dispersión implicou que moitos non souberan do paradoiro dos seus seres queridos, foron dispersados así sin máis, perdéndose o seu rastro. Bueno, aquí é importante facer tamén referencia a algo moi pouco coñecido na nosa historia, e que o libro mellor si ten a virtualidade de tamén poñelo de manifesto indirectamente máis la vida de Alejandro Viana, que
o papel do goberno republicano, non? Dicir, cando se cruza e hai ese auténtico caos, pois non sería tampouco de extrañar que os dirigentes republicanos cada un se buscara a vida e bueno, que fora un sálvese quen poida, non? Marchan, escapan, un goberno derrotado. O que é increíble como un goberno derrotado é capaz de organizar o que organiza o goberno da República no exilio para, entre outras cousas, e principalmente atender a toda esta masa de refugiados, non? Un goberno derrotado que ademais xa non ten recoñecemento oficial en Francia, porque a finais de febreiro o goberno francés, antes de que acabe a guerra, xa recoñece o goberno franquista, co que implica de cambios na representación diplomática do Estado en Francia. Automáticamente o embaixador en Francia é un franquista. Todos os consulados das cidades onde están os refugiados, onde se van a porcir os embarques, son consulados que van a estar ocupados por cónsules franquistas. Xa a República non ten ningún reconocimiento oficial en Francia e, por lo tanto, está nunha situación casi de ilegalidade, de clandestinidade, non? Bueno, pois ese goberno republicano que tivo a previsión de sacar unha inxente cantidad de recursos económicos do Estado, o famoso oro de Moscú tan vilipendiado, que son recursos que logo van a permitir precisamente atender a 500.000 de refugiados. O que fai este goberno é organizar un servicio que se chama o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Isto é unha ficha modelo do primeiro que fan, que é un censo de refugiados con todos os seus datos para saber onde están, quenes son, e a partir de aí empezar un labor humanitario espectacular co apoio de certas ONGs, os cuáqueros, a Cruz Vermella, donde dan alimentación, dan roupas, atención sanitaria, alugan castelos, albergues onde meten a nenos e nenas, orfos, onde meten os mutilados de guerra, pagan a familias francesas para que acollan as súas casas aos refugiados, reparten subsidios e buscan emprego a xente para que podan subsistir con un traballo en Francia, etc. Ese é o traballo que van desenvolver durante os seguintes meses, grazas á tutela e ao amparo do goberno mexicano, que é o único goberno occidental que está á altura das circunstancias e que fai un labor de defensa dos valores democráticos e humanos, a diferencia do que pasa co resto dos países, que deixan a estacada completamente a República e tamén os propios refugiados en Francia. E aquí é un momento tamén de preguntarse que fai Alejandro Viana cando cruza os Pirineos. Bueno, Viana, que tiña 60 anos, podía perfectamente marcharse para México, onde tiña aínda a 2 sobriños que se exiliaran alá, podía refacer a súa vida. El seguía tendo moitos recursos económicos, era exportador, sabía manexar capitais, tiña capitais fora, en Portugal, por tanto, deixou a salvo unha boa parte da súa fortuna durante a guerra, e podía refacer a súa vida perfectamente en México, sin necesidade de complicarse a vida, unha vez que xa a guerra se perdera, non? Mas ele decide quedarse en Francia, facendo, digamos, dando exemplo do que comentaba antes dos dirigentes republicanos, que deciden quedarse todos para cumplir con esa obriga moral de atender a toda esta xente, non? E a Viana o que fan é designalo inicialmente o xefe dunha sección deste servicio de evacuación de republicanos españois, que é o servicio de emigración, que é o que especificamente se vai encargar de contratar barcos e organizar expedicións colectivas de refugiados rumbo a América para que ali xa podan refacer a súa vida de forma definitiva. Alejandro Viana, que se encarga da contratación dos barcos, con outros funcionarios dese servizo, lóxicamente, a contratación dos barcos, conseguir os visados, negociar os permisos de residencia, os cupos de acollida en países como México, como Chile, como a República Dominicana, todo o que é a localización dos refugiados, a súa selección, leválos, transportalos hasta os portos de embarque, darlle salida aloxamento, roupas, as axudas económicas para que logo podan subsistir nos primeiros meses en eses países de destino. El vai ser o organizador de barcos tan coñecidos como México, como Ipanema, donde marcha, por exemplo, Florencio Delgado Gurriarán, a quen este ano se dedica o Día de Letras Galegas, é un dos moitos que marchan, intelectuais, políticos, en barcos como o Sinaya, outro barco tamén mítico do exilio. Aquí tedes tamén outro barco moi importante e coñecido, o barco Winnipeg. Neste caso, temos a Alejandro Viana ao día do embarque no porto de Burdeos, codo con Pablo Neruda, o poeta chileno que está en Francia como cónsul especial do goberno chileno, organizando este embarque de 2.000 refugiados con destino a Chile. Bueno, como decía antes, México era o país que realmente estivo a altas circunstancias e evidentemente os republicanos así o recoñecían nesas expedicións, con todas esas pancartas que poñían nos barcos. Aquí tedes unha imaxe
de Lázaro Cárdenas, o presidente de México, cos nenos que foron acollidos xa durante a guerra, que foron xa trasladados a México en plena guerra civil. Bueno, chegamos desta maneira, despois de sacar a 7.000, 8.000 refugiados, principalmente a México, ata o mes de agosto do 39, no mes de setembro empeza a guerra mundial e as cousas xa empezan a mudar. Francia xa empeza a adoptar unha postura de hostilidade cara aos republicanos galegos e españois e coincide ese cambio de postura con algo tamén trascendental para Alejandro Viana, e que Viana se converte xa no director xeral de todo o organismo e toda a organización. Aquí tedes unha ficha das moitas que atopei en arquivos de filiación de refugiados, firmada xa por Alejandro Viana como director xeral. Isto é unha carta das miles de cartas que hai no arquivo da Fundación Sanimarana do PNV, por exemplo, en Euskadi, que tamén nos sirve de forma ilustrativa e anecdótica para entender ese traballo que facía esta organización. Aquí se fala, Viana comunica un delegado deste organismo nunha cidade francesa que xa deu orden de librar 24.000 francos para construir 22 próteses para enfermos refugiados. Este era o nivel de detalle no que actuaba este organismo humanitario con este tipo de traballos no día a día. Bueno, como dicía antes, empezan esas hostilidades, a persecución, ata o punto de que xa a policía francesa intervén as oficinas do servicio de evacuación, se incauta de documentación, incluso de cartos, dos poucos cartos efectivos, porque, como podes imaginarvos, sin ese reconocimiento oficial, e aquí unha persoa como Viana era evidentemente unha persoa preparada, capacitada para facer este tipo de traballos, tiña que manexar os cartos de forma clandestina. Teñan un trus montado en Suiza, con un suizo que era como un testaferro que actuaba de intermediario, todo con persoas interpostas, non podían ter contas bancarias porque había un acordo entre Francia e Franco de recuperar e devolverlle a España todos os capitais e todo o patrimonio que tivera sacado o goberno republicano o exterior. Bueno, esas intervencións policiais se convirten xa en causas xudiciais. Viana ten que declarar con Negrín, o presidente do goberno, e moita outra xente ten que declarar en moitas ocasións en xulgados franceses durante os meses seguintes, e tanto é así que o propio Viana ten que sair un día en unha ronda de prensa diante dos xornalistas en París defendendo a actuación do servicio de evacuación e dicindo algo que seguramente non pensaba, pero era o que había que dicir nese momento diplomáticamente, que falando ben do goberno francés e da súa actuación cos refugiados. Bueno, durante estes meses do ano 40, principios do ano 40, Viana tamén é o delegado de sociedades galegas de América, as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, as Sociedades Galegas de Buenos Aires, que o teñen el como delegado en París para sacar a máis refugiados, familiares, coñecidos de xente que está na migración, e que recorre a Viana lle mandan cartos e lle mandan a identidade de persoas que Viana ten que localizar e sacar en barcos de liña regular rumbo a eses países pagados e financiados por esas sociedades galegas, a través das que salen tamén varios miles de refugiados durante moitos meses. Chegamos xa ao mes de maio, os nazis, os alemáns entran xa en Francia, no mes de xuño xa chegan a París, 2 días antes de que ocupen París, Alejandro Viana fuxe con Pastor Candeira, que é outro ponteareán, diputado provincial de Izquierda Republicana, que tamén está no sede tendo un papel moi relevante, fuxen cara a Burdeos, ao sur, e ali en Burdeos aínda son capaces de fletar un último barco, o Cuba, con 500 refugiados, donde marchan os poucos traballadores que aínda quedaban do servicio de evacuación. El non marcha, el, dende ali, envía unha postal a súa irmán Consuelo, o 17 de xuño, donde simplemente di que continúa sen novedade, é unha postal de Burdeos, pero xa dicía moito, xa dicía bastante, de feito, vedes aí o cuño da censura militar. O que estaba facendo era informando aos franquistas do seu paradoiro, que estaba nese momento en Burdeos. Bueno, neses días, despois de fletar ese barco, chegan tamén a Burdeos 15 dirixentes republicanos protegidos polo embaixador de México, Juan Negrín, o presidente do goberno, Casares Quiroga, o republicano galego coruñés, que é tamén moi amigo de Viana, e eses 15 dirixentes republicanos, Viana que se encarga de organizar ali o seu aloxamento, e no día seguinte se marchan en barco con falsa identidade mexicana nas aregas dun barco carboiro grego, en todo unha aventura moi rocambolesca, con rumbo a Inglaterra. Sin embargo, Alejandro Viana tampouco se marcha. Eu ao principio non entendía, porque non marchou no barco que el mesmo fleta
con 500 refugiados, non marcha tampouco cos dirixentes republicanos que xa saben que corre perigo a súa vida ali cando xa están baixo bombardeos alemán, se sabe que Francia vai capitular e, polo tanto, non entendía moi ben por que quedara. Afortunadamente, no marco da investigación se publica un libro de toda a correspondencia do embaixador mexicano en París nesas datas, donde aparece unha carta de Alejandro Viana donde ele explica por que se queda. E explica que decidiu quedarse en Burdeos incluso cando foi ocupado polos alemáns porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo moral e materialmente aos refugiados republicanos. É dicir, aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, a pesar de que en ese momento xa pouco podía xa facer, xa había un armisticio entre Francia e Alemania, xa estaba ocupado polos nazis o país, pero decide quedarse por ese motivo. Evidentemente, o que está poñendo en risco a súa vida, tanto así que, como ben sabedes, nas semanas seguintes, a ocupación alemana, os franquistas xa coas complicidades necesarias inician xa os secuestros, xa non son nin extradicións nin detencións, son secuestros directamente, entre eles o do presidente da Generalitat, Companys, o doutor Fernández Vega, un ponteareán de izquierda republicana, amigo de Alejandro Viana, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, entregado a Franco e fusilado. E neses días, Alejandro Viana tamén sufre un intento de secuestro. Intenta secuestrar, está documentado na súa propia correspondencia e, afortunadamente, recibe unha confidencia e evita ese secuestro, se esconde en Burdeos durante eses días e finalmente acaba cruzando Francia de oeste al este, 600 kilómetros, ata chegar a la Loubesc, este pobo que está preto da fronteira con Suiza. Estas fotos non son sacadas de internet, son fotos de postais del e de Pastor Candeira, que acompañaba sempre en todo este periplo dende esta vila. Aí están escondidos, agardando en contacto co consulado mexicano en Marsella, agardando ter a oportunidade de poder conseguir un barco que os saque de Francia dunha vez por todas. A finais do ano, en novembro, se trasladan xa a Sanary-sur-Mer, preto de Marsella, onde hai a posibilidade de embarcar nun barco que vai levar a centos de xudeos, austríacos, checos, persoas perseguidas polo nazismo, e donde lle fan oco a 200 republicanos españois, entre eles tamén Alejandro Viana. Sin embargo, o flete se frustra no último momento pola intervención da Gestapo e da Falanxe, dos franquistas que teñen noticia de que se vai producir ese embarque, deteñen de feito a numerosos republicanos que teñan pensado escapar, Viana non, consigue tamén manterse oculto, e por fin, finalmente, en xaneiro do 41, consigue embarcar nese barco o Alsina, que ten que leválos en 20 días ata Bos Aires. Bueno, o que ten que ser unha viaxe que puxera xa fin a todo este drama, no que ademais hai algo engadido que nos hoxendía non temos, que é a incerteza, non é só o shock de todo o cambio que implica para él, sino estar durante 6 anos vivindo coa incerteza, non sabe que vai pasar o día seguinte, non? Primeiro na guerra, logo no exilio, logo cos alemáns, escondéndose, escapando. Bueno, aquí xa consigue embarcar e o que tiña que ser unha viaxe de 20 días para rematar todo este periplo se acaba convertendo nunha nova odisea, como se dunha maldición se tratara, de prácticamente un ano por África. Os poucos días chegan a Dakar, fan escala na capital de Senegal, pero atópanse coa imposibilidade de cruzar o Atlántico. Os ingleses non autorizan que o barco cruce porque un barco de pabillón francés e, por lo tanto, non teñen autorización, poden ser afundidos na viaxe e se quedan varados no porto de Dakar durante 5 meses vivindo dentro do barco, todos os pasaxeiros. E aquí Viana volve a ter de nova ocasión, unha vez máis, de axudar aos refugiados, porque recibe cartos que lle envía Juan Negrín, Portela Valladares, dende Inglaterra, e 100.000 francos que reparte entre toda a pasaxe para que podan subsistir durante eses meses dentro do barco. Despois os devolven a Marrocos, con risco de que pudieran ser repatriados de Nova España, un protectorado francés. Aí os meten durante varios días nun campo de concentración en condicións moi duras. Finalmente, coa intervención do cónsul de Argentina, consiguen sair, el se instala nun hotel e aí empeza de novo a facer numerosas xestións para intentar conseguir outro barco que os leve definitivamente a América. Este é un exemplo entre moitos desas cartas, desas xestións que fai co Consulado de México en Marsella, co goberno republicano en Inglaterra, cos seus amigos en Lisboa, en Matosiños. Aquí unha carta que lle manda o embaixador
en Inglaterra, onde lle pide que traslade cartos a un apartado de correos dunha empresa conserveira de Matosiños, que ainda sigue existindo esa conserveira, incluso o seu apartado de correos número 4, que se cita aquí neste caso. Bueno, depois de múltiples xestións de Viana e de outras organizacións humanitarias, tamén con organizacións de axuda aos xudeos que estaban instaladas en Lisboa, consiguen embarcar neste buque, o Cuanza, en outubro do 41, que por fin sí os leva xa ata México. En novembro entra xa como asilado político en Veracruz e 6 anos despois o fai xa a súa muller, Josefina, no ano 47. Ele refai ali a súa vida, compra unha farmacia de emigrantes Ponteareas que tiña unha farmacia en México DF, a converte de novo nun próspero negocio con súas capacidades de emprendedor que tiña e participa moi activamente na política do exilio en México durante todos eses anos 40 que o tedes en diferentes imaxes na capital mexicana. Esta é unha imaxe del nunha das cortes que se celebran no exilio en México no ano 45, unha das sesións de cortes. Aquí tedes outras fotos tamén con outros exiliados, abaixo con un deputado da Izquierda Republicana, Pardo Galloso, que tamén visitou México no ano 45, e xa a dereita, pois o vede xa convalecente, poucos meses antes xa do seu falecemento. Bueno, parece que fixen spoiler, pero no libro hai moitas cosas que non contei. Tamén dixen que, creo que ao principio dixen tamén que, se non o dixen, me esquecín de que o de resumirse me daba mal, ainda que aquí o conseguín. Bueno, como vedes, non é de extrañar que teña esa sensación de resucitar a un morto, non? Porque de todo isto non sabíamos prácticamente nada de nada, non? Ni na familia, ni a nivel social, non? Bueno, un acto de resurrección, pero tamén un acto de xustiza, non? Sería realmente inconcebible e imperdoable con a sociedade unha historia e unha vida dunha persoa como Alejandro Viana quedase oculta por aí repartida por arquivos, por cantidad de lugares e que nunca se chegara a saber nada del, non? É realmente unha mostra máis da anomalía que supuxo o paso da ditadura da democracia no Estado español, non? Que non se fixera o traballo de recuperación da memoria, de restauración da memoria democrática, de facer xustiza e recuperar a historia de personaxes como Alejandro Viana, como tantos e tantos outros que quedaron absolutamente no esquecemento e que sorprendentemente a día de hoxe vedes que incluso cando se fala de memoria histórica xa prácticamente 50 anos despois da morte do ditador, aínda se fai non sin polémica, o sea, que aínda se debate se debe facer ou non se debe facer, se é reabrir feridas, etc. De unha auténtica vergonza nunha sociedade como a nosa que aínda estamos nesta situación a día de hoxe, non? E que canto máis anos pasa, máis difícil vai ser isto. E se se consiguen estas cousas son basicamente por dous motivos. Un, por casualidade, moitas veces, como no meu caso, a casualidade de que mo avó falara do seu tío, de que mo avó vivira moitos anos, de que un día fixera esa ecuación e preguntara, e aínda estivera vivo mo avó daquela no ano 2000 sobre o seu tío, e que logo tamén ese outro factor fundamental, o voluntarismo, ademais da casualidade, o voluntarismo de decidir entón emprender unha investigación que implica dedicar moitos días, moitas horas, neste caso evidentemente con toda a satisfacción do mundo, pero que hai que dispoñer do tempo e facer todo ese traballo e todo ese esforzo para rescatar toda esa vida que está, digamos, esquecida, non? Alejandro Viana non ten ningún recoñecemento en ningún lado, nin en Vigo, nin en Ponteareas, bueno, alguns días, bueno, a que esperades, non? Entre que vai ter un certo conflito de intereses, é algo que evidentemente vamos a resolver agora, porque a mí está máis que justificado, xa, unha vez que se coñece que foi Alejandro Viana, que está fora de dúbida, que merece tal recoñecemento, pero bueno, se vos buscades, aquí veces que lle chamamos o cine galego, así moi comercial, ainda que, bueno, as comparacións tamén son moi relativas e a veces odiosas, pero se buscades en internet, pues, está o cine portugués, Aristides de Sousa, o cine mexicano, Gilberto Bosques, que foi o cónsul de Marsella, con que Viana tivo moita relación, todas estas xestións que facía para conseguir un barco de Marrocos, que vedes que neses países aos que lles tocou tangencialmente todo este conflicto, teñen grandísimos recoñecementos institucionais, sociais, libros publicados, documentais, etc., con unha diferencia, que eran diplomáticos, que tiñan a cobertura, sin quitarlle ningún mérito que fixeron, pero actuaban baixo o paraguas e a cobertura dos seus estados. No caso de Viana e dos republicanos,
eran casi uns prófugos, ¿no? Que estaban nun país donde non tienen ningún tipo de reconocimiento, que son perseguidos, ¿no? Judicialmente e policialmente. Bueno, como digo, isto é todo unha evidencia do moito que queda por facer para restaurar a memoria democrática e para restaurar tamén referentes que nos fan moita falta no noso país, non? Porque tamén se algo se pone de manifesto e se porá de manifesto cando se publique a outra parte da súa biografía, que espero que se publique anterior ao 36, que tamén é moi interesante, é o que tiñamos no país, non? Cando se fala de que aquí non había burguesía, nunca hubo nada a nivel de burguesía industrial que fora comprometida co país, coa sociedade, claro que había como Alejandro Viana e moita había, non? Pasa que acabaron con toda ela e non quedou prácticamente nada do seu legado, non? Que sería este país se persoas como Alejandro Viana e tantos outros non tiveran vivido o que pasou no ano 36 e pudieran ter continuado a súa vida con normalidade e ter deixado o seu legado con absoluta normalidade. Evidentemente o noso país hoxe sería absolutamente diferente do que temos. Bueno, nada máis, simplemente remato agradecéndovos a vosa presencia porque Fatón Tamares foi resucitada Alejandro Viana, pero evidentemente a vosa asistencia hoxe aquí me axuda máis a ter sensación de estar resucitando e conseguir que este entre todos e todas nós. Moitas grazas. Bueno, si queres preguntar algo, podes preguntar. Si me preguntades algo, vou ser moi curtillo e escueto, e se non, pois nada, se queredes alguén que vos asine algún libro, aquí estou tamén a vosa disposición. Como a presentadora marchou, escapou. Bueno, pois nada, moitas grazas a todos e todas.